reclamación pequena de subida salarial, de un torno a 1%, que o máis importante, ainda que o IPC está no 3,5, o que levamos loitando durante estes 10 meses é a distribución da xornada e dos descansos e das vacacións e outra serie de melloras sociais, porque o tema que máis preocupante que temos é a irregularidade dos descansos. Hai semanas que non temos descanso hasta o 8º día, o argumento principal da empresa é que teñen unha cuenta de resultados que non lle dá beneficios. Mentira, no ano 2010 ganaron 3.700.000 euros despois de impostos. Xiximos esas contas do 2011, onde tuveron un incremento de 700.000 viaxeiros que non as queren dar. Supoñemos que ganaron máis cartos co ano 2010. E no 2012, con un incremento do 4,26%, que é unha ventaxa que ten esta concesionaria, que é a única concesionaria de Vigo, que pase o que pase do IPC, sempre teñen un incremento por encima do IPC no prezo do billete.